De abril. Buto, o zapateiro, conta a historia do seu amigo Baltasar, un rapaz de 11 anos, cego de nacemento e orfo de nai, que vive coas súas tías, Olegaria e Berenguela, dúas xemelgas moi antipáticas e un pouco malvadas. Acompañado do seu can Barriga Branca, Baltasar vende na praza dos zoqueiros soldadiños e bailarinas de madeira, labradas coa súa navalla, coa intención de xuntar cartos para reunirse co seu pai. A aparición na praza do Castañeiro de Abril provocará un xiro na súa vida e unha chea de acontecementos que trastornan a vida da xente do seu barrio. Escollín este libro porque mandáronos para ler e pareceume moi interesante e a historia que conta é moi bonita. O vendedor de olores. A rúa dos vendedores era un balbordo de xente mercando, remexando, procurando o que buscaban, ou tentando saber que era o que necesitaban. Xente rúa arriba, xente rúa abaixo, andando desordenados polas beirarrúas, uns que paran neste escaparate, outros naquel outro. Todo eran tendas dos dous lados da rúa. Tendas pequenas nas que se vendía de todo. Todo o que un puidese imaginar. Artiluxos para pescar, libros usados, manxares de todo o mundo. Había unha tenda para zurdos, con cousas feitas do revés para os destros e do dereito para os seus destinatarios zurdos. Cada tenda estaba pintada dunha cor distinta. Todo eran cores, pero non cores brillantes. Pola contra, eran cores apagadas e descoloridas, cores bellas. De feito, toda a rúa tiña un aspecto antigo e un pouco rancio, aínda que sendo un fervedoiro de xente. Manuel fíxose ben e viu que os trebellos que se vendían tampouco eran moi modernos. Non había nada informático, todo era mecánico. Os reloxos eran de corda, as guitarras acústicas. Tampouco había nada de pilas. Alí vendíase outra clase de cousas. Había sombreiros de todos os tipos nunha sombreirería. A carón dela, unha tenda de queixos onde os había de buratos como os do pai de Manuel e 1000 millóns máis de todo tipo. De cabra, vaca, curados, semicurados, con fungos, noces especiais, brandos, duros de untar, amarelos, brancos, laranxas. E así, ata o infinito. E a tenda de queixos seguíalle outra tenda de botóns. Manuel pegou o nariz ao escaparate. Todo eran cores, formas, tamaños. Alí debía de haber varios milleiros de botóns que estaban cosidos á tapa das súas caixas colocados por cores, como un anaco de vella. Todo o escaparate era un inmenso arco da vella. Non existía ningunha cor no mundo que non estivese ali, e ningún tipo de botón que non estivese. Este é o libro de pesadelos favoritos. Un bico. Ola, chámome Irene. Hoxe vou vos ler Alicia no País das Maravillas, de Lewis Carroll. Decidín escoller este libro porque a película gustoume moito e tamén ensinoume que o tempo é moi valioso. Comezamos. Polo tobo do coello abaixo. A Alicia ía xa algo aburrida de tanto estar sentada a cabo da irmá na beira do río e sen nada que facer. Por unha ou dúas veces botara unha ollada ao libro que lía a irmá, pero non tiña estampas nin conversas. E para que vale un libro sen estampas nin conversas? Opinou para si Alicia. Así que estaba dándolle voltas á cabeza, moi a modo porque coa calor do día estaba obtusa e medio dormiñada. E se o parecer de facer un trenzado de manzanillas pagaba a pena deterse e erguer a ir pilladas. Cando de súpeto pasou correndo preto dela un coello branco con ollos de cor rosa. Aquilo tan notable non era, nin lle pareceu a Alicia que fose tan raro sentirlle o coello decir para si: «Ai, ai, ai, que tarde se me fai!»